Bueno, está xente conocida como Andrea Porto ou Fofi, ou está tamén Samuel Bravo, e estaremos, se todo vai ben, e non como ano pasado, estará Lume na Lareira ao completo. Decir que Lume na Lareira este ano vai aportar xente nova, tanto na organización do grupo, na integración do grupo, como en idade, porque como novedade solventable está miña sobriña Noelia con 7 anos. E, bueno, tamén decir que teño que agradecerlle infinitamente ao Concello a colaboración, como todos os anos, que se porta magníficamente, ou incluso para as épocas que vivimos, mellor que magnífico, vale, si cabe. Tamén temos uns colaboradores que son bastante importantes para poder celebrar este certamen, senón, sin a súa, reitero, colaboración sería imposible, como é a Cafetería Nicos aquí da Estrada, como é Motos Rei Vilariño da Estrada en Berres, como é o Mesón a Vila, tamén aquí da Estrada, como é Excavacións e Construcións Vilariño de Lalín, e como é tamén Industrias José Ruibal Bernárdez de Berres, a Estrada tamén. ICNOR, Tecnoloxías da Información do Noroeste. Dende o Concello da Estrada, ICNOR ofrece un servizo de calidade ofrecendo servizos de hosting, deseño e programación web e servizos multimedia. Para outros servizos, como mantemento de hardware, consumibles informáticos ou mobiliario de oficina, ICNOR aconséllalle os servizos de Disergal. ICNOR e Disergal, profesionais das novas tecnoloxías.